Bueno, Rafa, bo día, escoítame. Bueno, nada, imos ser moi breves para iniciar o que é esta segunda edición do Lalín con Gusto. Bueno, é unha edición que nace, bueno, con moita modestia, pero tamén con moita ambición. O ano pasado, cando puxemos en marcha, bueno, pois unha idea que non sabíamos moi ben como ia sair, pero estábamos convencidos que era unha proposta moi solvente e que precisamente Lalín reunía as características que era o que queríamos promocionar e que seguramente noutro concello que non fose Lalín non tería este éxito, e non un éxito efímero, sino un éxito que estivera asentado, porque entendemos que ten as bases para que desde logo sexa así. E esas bases, que era o que nós queremos poñer en valor, pois é, desde logo, o produto de calidade que no noso concello existe, a hostelería que no noso concello existe e, obviamente, os restauradores e restauradoras que no noso concello temos. Por lo tanto, víamos que era unha importante base de traballo para poñer en valor todo este sumatorio e que, polo tanto, bueno, pois xa o ano pasado quedamos moi gratamente sorprendidos do éxito e este ano agardamos que sexa moito maior. A mí non me, bueno, non tería sentido este evento sin a participación e como se involucran todos os que hoxe aquí nos acompañan e que eu quero darlle as grazas. Eles son os e elas son os verdadeiros protagonistas deste evento. Nos estamos para botar unha man e agardamos que así sexa. E, polo tanto, pois nada, entendemos que esta segunda edición é unha segunda edición que vai asentar definitivamente este Lalín con Gusto e que, como xa decíamos, nace con vocación de perdurar no tempo e que, polo tanto, agardamos que así sexa, que sexa útil e que, desde logo, sexa unha ferramenta de promoción de todas estas características e valores que no noso concello temos, non? Polo tanto, nada máis e moitas grazas.
Bueno, bo día a todos e a todas. Eu agradecer moito a asistencia. Sei que estes días, tanto hoxe como mañán, con gastronomía e con concertos, vamos unha vez máis a reforzar a marca Lalín. Eu quero lle agradecer moito aos cociñeiros e cociñeiras, aos dietistas, as dietistas tamén que nos acompañan. Eu creo que van a facer un traballo especial, un traballo magnífico. Quero agradecer especialmente a presencia dun cociñeiro estrella Michelin, amigo persoal, a Pepe Solla, que este aquí, que a verdad que ten unha xenda completísima e tivo que cambiar un montón de cousas para acompañarnos. Quedamosche moi agradecidos, eres un mestre de mestres, e polo tanto para Lalín é un luxo que estamos encantados. Nada máis, disfrutade de Lalín, disfrutade da marca Lalín promocionada, eu creo que vale a pena. Dende o primeiro momento dixemos que vamos a patrocinar e a promocionar esta nova xeración de cociñeiros e cociñeiras que temos en Lalín. Estámoslo demostrando e isto é gracias, sen un xénero de dúbidas, a todos vos, a todos e a todas vos. O sea que disfrutade, pasade moi ben e moitas gracias a todos pola vosa asistencia. Gracias. Vamos a pasar o micro, se quere decir algunha persoa, é opcional, excepto Pepe, que é obrigatorio. Por así decir. Entón, Pepe, moitas gracias. Dadesme entonces a min a responsabilidade. Bueno, a ver, o sea, creo que non, que tampouco merezco tanto. Eu son un cociñeiro sin máis, traballo porque me gusta e no que me gusta. Agradezco esa invitación de poder participar. Sempre trato de axustar a miña xenda, a veces non é fácil, pero sempre, bueno, máis ou menos consigo. E sobre todo aquí, Lalín. Falar de Lalín, para mí é falar de cociña, de comida, de gastronomía, non? Entonces, bueno, cando me chama máis teño, aparte do vosso alcalde, que é un gran amigo tamén, teño moitos amigos aquí, cociñeiros, xente que se dedica tamén á mesma profesión, e poder compartir con eles un rato para mí é un placer. E tamén isto, e creades que non, pero me axuda e me vade dos meus quehaceres diarios, co cual agradezco. E especialmente tamén a Diego. Diego non só é amigo, por suposto colega tamén, sino que ademais foi xefe de cociña meu durante uns anos. Bueno, é sempre un placer poder vir e estar con él. Vémonos a ratos, cando podemos, pero os ratos que temos, pois os disfrutamos, non? Espero que, bueno, que logo a miña charla empeza a partir das 12:30, unha pequena degustación tamén. Espero que pasedes ben, que disfrutedes sobre todo da gastronomía de todos estes días, todos estes actos que está organizado. Cando cheguei, me parece que me encontrei, a verdad, un montaxe espectacular, e me entero ademais que vai a estar retransmitido en calidad de televisión, por YouTube directo e por algún canal máis de alguna red social, o cual, sin duda alguna, que fai é posicionar Lalín en todo o mundo, porque isto, por sorte das redes, se fai chegar a todo o mundo, e a seguinte misión é que o resto do mundo volva aquí a Lalín, despois de vernos por aquí. Entón, se con algo axudamos e contribuímos a elo, pois máis que máis, mellor que mellor. E nada, disfrutade, sobre todo, o vosso concello, que tendes un gran concello e unha gran gastronomía. Simplemente unha cousa, destacar moito o traballo da Concellería de Turismo, que está facendo un traballo excepcional, que lidera Paco Vilariño, a súa equipo, a Loli, a Sisto, e, bueno, toda a xente que leva traballando aquí moitos meses para diseñar este evento, que eu creo que vai a gustar moito. O sea que, Paco, parabéns a todo o teu equipo e a seguir así moito tempo. Moitas gracias.
Bo día, bueno, ahora vamos a ter a demostración de Xan, de café a lareira, e é un maridaxe de postres e café tamén cos postres de Ana do Asturiano. Esperemos que lle guste, gracias. Ola, bons días. Benvidos á segunda edición de La Lín con Gusto. Para nós é un placer inaugurala de novo con nosa proposta de 12 e máis de café. Bueno, pero antes de nada, ímonos presentar. Está Ana do restaurante Asturiano, Ana Buján, e máis eu, que son Xan da Lareira, e no backstage tamén temos un equipo que está Edita Gómez, que non sei se asoma por aí, e máis os camareiros que nos van botar unha man. Aparte de todo o resto dos hosteleiros que van estar aí botando tamén unha man. Bueno, a nosa idea aquí hoxe é mostrar un pouco a evolución do café. Como non damos traído plantas, traémolo seco, sen tostar. Temos aquí unhas mostras que vos vou enseñar. Isto que vedes aquí é café verde. O café verde sale así, ven dentro dunhas cereixas, son como unha especie de cereixas con 2 graus cada un. Cada vez, cando se recoleta, métese por despulpadoras e por diferentes procesos, dependendo do tipo de proceso ao que sea sometido, para despois secalo e leválo ao que é os tostadores, que son os que van a darlle realmente o sabor ao que é o café. Entón, eso é o que imos intentar facer hoxe. Temos xa en funcionamento a tostadora para que se vaya quentando, porque é moi importante dentro dunha tostadora de café, é unha tostadora de mostras, por certo, que unha tostadora normalmente son moi grandes, é aquela que está dando voltas alá no fondo. É moi importante ter o bombo onde se vai a tostar con unha temperatura suficientemente elevada para que así non vaya, como se utiliza en termos dos tostadores, cocéndose. No, a mí non me molesta nada. Métese directamente e vai pasando por unha serie de reaccións químicas. Café verde, exactamente. Entón, ímolo meter. Café. Esta é a tostadora que está xirando. É moi sinxela, é un funcionamento moi sinxelo, simplemente é aire quente que se vai filtrando por un tubo e vai quentando o café hasta chegar a tostalo. Entón, metemos o café directamente na tostadora e así imos vendo un pouquiño a evolución durante todo o tempo que esteamos aquí nesta ponencia para ver como vai evolucionando o gran. Vistes que ahora mesmo tiña un color verdoso, vai ir cambiando de color, vai coller un tono amarillo e vaise hidratar, vai empezar a aumentar de tamaño, porque aínda que sea unha semente, ten unha certa cantidade de auga. Esa cantidade de auga vai empezar a deshidratarse e ao chegar a certo punto o que vai facer é todos os gases de interior do gran do café van empezar a querer salir para fora, abre o gran e dobla case o tamaño. Despois enseño-vos a mostra dos diferentes de como queda tostado e como é sen tostar. E agora mesmo, como era inviable tostar o café despois servilo, porque necesita unha serie de días, incluso a veces semanas, para reposalo, porque sigue emitindo gases a posteriori, despois de ser tostado. Entón, o café que estades tomando é un café de Costa Rica. Empezo con el porque xa están servindo para que vaiades probando. É un café de Costa Rica e temos unha novidade este ano. Xa non puxemos azúcar para que non houvese ningún tipo de problemas, para que o proben sin azúcar. Sí, Paco, sin azúcar.
e algún máis por aí. Algo aconsellable neste tipo de cafés. Os cafés de filtrado son cafés moi suaves. Son cafés suaves, pero ao mesmo tempo teñen moitísimas notas de cata, moitísimo sabor. É importante deixalo enfriar un pouco, porque ahora mesmo está quente. Está moi quente. Entón, deixalo enfriar, entonces aí vai adquirir moitísimo máis sabor ese café. Vai empezar a formarse, a sacarse moitísimas máis notas de cata. Puxemos este café por un motivo básico. É un café diferente, é un café que ten uns sabores bastante notables. A fresa, a ver, eso son cousas complicadas de notar, pero o que sí que podedes observar é que é un café diferente, o que se acostumbra a tomar habitualmente. Frío. Por iso tamén é outro dos motivos que non se poden tomar bebidas tan quentes. Servido. Aquí o que imos facer hoxe tamén é mostrarvos un pouco como se elaboraría o café na casa. O café na casa temos aquí unha cafetera de filtro. Son cafeteras que calquera podemos ter na casa, moi sinxelas de utilizar. Teñen un depósito de auga, unha ducha e despois métese dentro un filtro de papel que filtra o café e que dá infusión formada abaixo. E despois temos isto, que é xa para facer totalmente manual a extracción. Parece simplemente un xarrón, pero é unha cafetera inventada alá polo ano 41 por un químico, pero a verdade é que é moi bonito ver facer café nela. Podes controlar os caudales de auga, preinfusións, que despois explicaremos como funciona. Entón, temos aquí xa o café moído, para que vexades. Normalmente, a hora de elaborar café na casa, é importante seguir 3 pasos. Base, un sería que a auga non estea fervendo, que estea como moito a 92, 95 grados, ter unhas proporcións de auga e café adecuadas, e outra cousa moi importante é limpar o filtro. Limpar os filtros de papel que utilizamos todos, doblarlle as esquinas e limpar o filtro, porque un filtro destos de papel o que aporta ao café son sabores a celulosa. Cando lle aplicamos algo de agua quente, o primeiro aroma que temos do café vai ser olor a celulosa, vai se notar moito sabor a papel. Entón, é moi importante colocar o filtro que se pegue os laterales e retirar a auga. Con isto xa melloramos moito a calidade do café. Colocamos, enchufamos, tamén é importante. E agregamos o café. Cando hai que ter en conta que o café temos que buscar sempre unha molienda adecuada. É dicir, que o café teña un grosor bastante granulado. Deixo-vos unha mostra para que pasedes. Aí, ten que ser, podedes tocarlle, ten que ser granulado, que non estea moi fino, porque aí o que conseguimos, se está o café moi fino, non filtra auga. Ao non filtrar auga, o que vai suceder é que se estanca a auga, ao estancarse a auga vai estar moito en contacto o café coa auga, vaise queimar, e extraemos moitísima máis cantidade de cafeína. A cafeína disólvese en auga, é dicir, canto máis auga pase polo filtro, máis tempo este en contacto coa auga, o que vas a conseguir é máis cantidade de cafeína. Entón, o ideal é unha molienda medianamente gruesa, granulada, así como un esfoliante, por decirlo de algún xeito. Algo así. Deixo-vos por aí para que pasedes e vexades. Entón, mentre se está elaborando o café, xa vedes, algo moi importante neste tipo de cafeteras é
Tamén o tema da ducha. Que a auga non caiga solo por un punto, que faga efecto ducha. Se fai o efecto de botar a auga simplemente por un lugar, imos crear un burato e o único que se vai empregar é o centro do café. O resto do café non se utilizaría. Quedaría só os bordes sen utilizar. Entón é importante que a cafetera faga ducha. E agora faremos café aquí neste... Esta cafetera, como vedes, é moi sinxela, cafetera de cristal. É o mesmo sistema, colocar un filtro de papel, humedecer, que se pegue aos laterales. E tamén me diredes, para facer o café que non estea a auga fervendo, como facemos se non temos un fervedor de auga? O sea, moi sinxelo. Simplemente, deixando que enfríe despois de ebullición un minuto, xa se consigue ter a temperatura. Aproximadamente estás nos 95 graus, 92, dependendo tamén da temperatura ambiente, de moitos, pero máis ou menos, para ter unha regla xeral. Entón, a diferencia aquí é que é totalmente manual. Que quere decir eso? Temos debaixo unha báscula para que quede un café ben feito tamén. Iso significa que temos o café. É moi importante facer o que se chama unha preinfusión. Coa preinfusión o que conseguimos é crear unha cama para o café. É dicir, crear unha especie de tapón para que non haxa circuitos de auga, que baixe a auga completamente limpa, que se filtre. Entón, o que conseguimos é facemos esa especie de cama. Fixádevos que salen os gases, porque é un café moi fresco, salen os gases hacia arriba, e, ao facer eso, empezamos xa a agregar auga en círculo para crear unha especie de turbulencia, para que o café non quede, as sustancias máis finas non vayan para o fondo, e non cree un tapón que non deixe filtrar a auga. Son dous métodos, por un lado, prácticamente iguais, pero neste podemos traballar moitísimo máis o café e sacar outros aromas e sacarlle moito máis partido á infusión. Que, ao fin e ao cabo, isto ven sendo unha infusión. É unha infusión porque o que conseguimos aquí é, cando circula a auga polo filtro, é que se disolvan primeiro que salgan os aceites, que salgan os azúcares e que se vayan disolvendo as diferentes sustancias do café, creando o que é a infusión do café. Bueno, agora vai vos explicar a miña compañeira Ana parte das súas elaboracións mentre nós imos preparando para os combinados que faremos despois. Bueno, este ano decantámonos por facer unhas galletas de almendra. Diredes, unha galleta de almendra, o resultado vale a pena. Vamos a ver. Eu son partidaria de comprar almendra sin tostar. Tal cual. Gústame tostala na casa, quitarlle a humedade e despois triturala ou moela. Neste caso, triturámola. Por que? Porque o que quero é que na galleta realmente se note a almendra. Bueno, eu non sei se desde aí se pode ver, pero hai cachos. Non é fariña de almendra. Vale, este é un postre que podes adaptar incluso para celíacos. Eu voulle añadir unha pouca fariña, pero poderíase facer solo con almendra. Entón, calquer celíaco ou persona que tivera unha intolerancia ao huevo tamén o podería tomar. Neste caso, vamos a facer a mitad do vaso, para que vexades a idea. Sería medio vaso de aceite de girasol. Pódese botar igualmente de oliva, pero mellor quedaría demasiado fuerte. A mesma cantidade de tona líquida.
O azúcar suele ser o gusto. Neste caso, con 6 cucharadas, po meu gusto chegalle. Botaríamoslle un pouco de gasificante. Sería neste caso a mitad do sobre. Este sobre de 16 gramos, uns 8 chegaríalle. E despois do que se trata é ir añadindo almendra e fariña hasta conseguir unha pasta homogénea. Canta máis almendra leve, mellor queda. O bo deste postre é que, ainda que o fagamos hoxe, se o conservamos ben, pode chegar a aguantar hasta 2 meses. É un postre moi agradecido para tomar co café, pola mañá para almorzar. A verdade que dá xogo un pouco para todo. Añadímoslle unha pouca fariña. Xa digo, isto non é obligatorio para a receta. De feito, poderíase facer exclusivamente con almendra. Sobre todo po caso dos celíacos. Eso sí, terían que mirar que a levadura que usaran tamén valera para eles. E o resultado é o mismo. Bueno, de feito, case mellor, porque canta máis almendra, máis rico é o postre. E incluso é un postre que poden facer os peques da casa. Non vos podo dicir unhas cantidades fijas nin de almendra nin de fariña, porque realmente é a que nos queiramos, hasta que demos feito unhas pequenas albóndigas ca masa. O que sí, volvo a repetir, é moi importante tostar a almendra, porque realmente quitamos a humidade e a hora de facer as galletas o sabor cambia moitísimo. É unha masa fácil de traballar, ben vedes, tampouco me estou complicando nada. É unha receta que podemos facer todos na casa. O ano pasado complicámonos un pouquiño máis con postres complexos. Este ano decidimos facer algo que realmente puidera facer calquer persona. Se podedes apreciar, vai collendo consistencia, xa non queda líquido. Isto que nos vai axudar é a darlle forma ás galletas. Canto máis dura este a masa, a forma da galleta vai ser máis consistente, máis parecida ao que nos coñecemos o mellor como unhas campurrianas ou así. Canta menos fariña ou almendra teña, debido á nata e ao aceite, o que vai facer é que a masa se estenda. Vai quedar máis parecido a unha tella. Non tan delgada, pero sí, o estilo de galleta vai ser o mismo. O que sí é importante é que no momento que vos poñades a facer a masa é que encendadelos ao forno. O forno para calquer tipo de poste sempre ten que estar ben quente. Neste caso, puxémoslle calor por riba e por baixo e a temperatura tampouco é excesiva. Con uns 165, como moito 170 grados, chegalle. E van estar aproximadamente, depende do forno, pero uns 20-22 minutos temos a galleta lista. Bueno, isto sería o resultado da pasta.
O seguinte paso sería darlle forma ás galletas para poder introducilas no forno. A min hai dúas opcións que me gustan moito. Unha é a que vos van pasar a vos, que simplemente é coller un pouco de masa e facer unha pequena albóndiga. E o resultado é como vades ver vos agora. A outra opción é facer o mismo, pero, como digo eu, deixando a huella de atilar, aplastando un poquinho no medio. Ao final, estas galletas surgen un pouco de aproveitar o que nos queda no brao na casa. Chegan estas épocas e sempre faz unha tarta de almendra para unha tarta de fresas para outro, e ao final que fixemos? Pois aproveitar que se a nata, almendra, azúcar, ben vedes, non é nada complicado. E ao final son postres moi agradecidos e que se conservan moito. E se temos cativos na casa, mellor que mellor, porque con isto xa o pasan pipa. Xan, se te aburres, podes facer aquí, Queres que fa? Ben, mentres acaba aí un pouco Ana, mentres fai algunhas para que vexades, seguimos aquí co tostado de café. Bueno, non sei se vedes, pero ten xa un color moito máis escuro. O que se consigue na tostada do café é os azúcares, azúcares que se caramelicen e sacarlle os aromas. O café sen tostar non sabe nada. Conseguimos que se caramelicen e, pouco a pouco, según o torrado que lle deamos, vamos a conseguir uns aromas ou outros, dependendo de que tipo de café. Por exemplo, pola zona de Italia tenden a torrar moitos cafés. É un torrado moi elevado. O que conseguimos son sabores a caramelo. En cambio, este que estades tomando ten un torrado moi pouco case color canela, que é un dos nomes que se lle aplica, que non me lo pasei, por certo, o café. Ten un torrado moi baixo. E que conseguimos ao ter un torrado moi baixo? Sacar os aromas máis frutais e máis florais do café. Non se caramelizan tanto os azúcares, entonces conseguimos un café totalmente diferente, que se tostásemos totalmente, chegando a un tostado italiano, un tostado francés ou algo similar. Sí, non sei se o dixen, se era de Costa Rica, sí. Algo a ter en conta tamén dentro dos cafés é o tema que hai dúas variedades, que é a arábica e a robusta. Este é un 100% arábica, son cafés de maior calidade e con moitísimo máis complexidade aromática. Cal é a diferencia entre uns e outros? Pois sobre todo a altitude. A parte da planta, a altitude. Cultívanse, o robusta, cultívase sobre os 600, 800 metros, xa se consigue que se dé o que é o café. Canta máis altitude, é como calquera outro tipo de froita ou calquera outro tipo de cultivo. Máis altitude tarda moito máis tempo en desarrollarse, con horas de sol e con un desarrollo máis lento conseguimos uns sabores máis complexos. Este café, en concreto, sí, por suposto, está cultivado a unha altura aproximada de 1500 metros. Ten en conta que é unha altitude xa moi elevada.
e o duns son fincas moi pequenas no que tratan o café, por decirlo de algún xeito, cuidadosamente. Non sei como vai a compañeira Ana cos galletas. Pasástelas. Que non veo. Ben, xa temos casi o café a puntiño. Algo importante dentro do grado do café, o enfriamento. O que consegue, dadevos conta que o café está a 250 grados aproximadamente. Estará sobre uns 10-15 minutos, dependendo do grado de humidade, e o tempo que teña o café tamén. Algo moi importante ao rematar é enfriar o café. O que pasa, sale a unha temperatura tan elevada que o café síguese formando, síguese tostando lentamente. Entonces, todo o que levábamos traballando de preparar o café xa non é o café que tiñamos, que intentábamos elaborar, porque sigue acadando temperatura e síguese torrando internamente. Sí. Bueno, non sei se chegastes a probar todos a galleta. Eu creo que nela realmente notades o sabor da almendra, é unha galleta agradecida, é unha galleta que combina moi ben tanto cun café como cun té ou incluso cun helado. Vamos a ver, está. Bueno, perdoade, estou poñendo ben a temperatura do forno. Nun principio puxen a 165 grados. Vamos a intentar que en 20 minutos salga a primeira tendada, para que vexades o resultado. De todas formas, igual que as comestes vos, ven sendo isto. Son distintas, ao facelas manualmente, unhas son máis grandes, outras máis pequenas, pero realmente o que podedes apreciar é que se nota a almendra, ten un dorado, por dentro non unha galleta blanda e crujiente. Eso é debido ao que vos decía antes, de tostar a almendra. Da outra maneira, tería un sabor moi húmido. Que tes? Ben, agora, xa que elaboramos o café, o tostado case está, vámolo case. Imos a elaborar unha especie de combinado, un combinado, que vai ter uns ingredientes básicos que podemos ter calquera na casa. Son combinados que, por exemplo, café que sobrou, como pode ser neste caso, que se pode empregar para elaborarlo e facer unha bebida un pouco de verán. Son 4 pasos a seguir, cousas moi sinxelas. Por exemplo, aquí dentro temos un sirope. Este sirope elaborámoslo nós, é un sirope de azúcar panela. O azúcar panela é un azúcar que, por decir algún xeito, non é azúcar refinado, é o azúcar máis puro, da caña do azúcar. Entón, é moi sencillo de elaborar, é unha parte de auga e unha parte de azúcar, non ten máis ciencia. Se utilizamos 1 litro de auga, utilizamos 1 kilo de azúcar, e deixamos hasta o punto que queiramos de densidade. Agregamos o sirope. Como podedes ver, o café, o filtrado, queda cun color bastante liviano. É un color amarronado, un color bastante brillante, pero hai que ter en conta que os cafés normalmente nunca teñen un color oscuro, únicamente que se fale de cafés de torrefato. Os cafés de torrefato son os cafés que se tostan con azúcar. E por que se tostan con azúcar?
Tóstanse con azúcar para cubrir defectos ou para cafés que están derramados, que teñen máis de 1 ou 2 anos que xa non valen para un tostado. Agrégaselles azúcar e créase outra bebida totalmente diferente ao que é o café en sí. Entón, vedes que agreguei o sirope e un pouco de leite. Por certo, o leite que estamos a empregar é leite sin lactosa para que poidan todos, bueno, para poder acadar a máis número de xente para que o tome. E despois simplemente cunha corteza de laranxa exprímense os aceites da corteza. Así conseguimos darlle un toque fresco. Xeo para enfriar. Agregámoslo ahora para que non se agüe o combinado. A hora de tomar este combinado, que se vai notar é algo moi fresco. Acercámoslo a nariz e vai nos vir todo o aroma a naranxa. E despois, cando tomedes, ides notar o dulzor do sirope e tamén o café é unha pequena nota a canela. Non leva canela, pero notas esa nota. Son combinados sinxelos que podemos facer calquera con café sobrante. Recomendo vos que o remexades e primeiro que o acerquedes á nariz, cheirades e vedes que vos inunda unha moi fragante e ten así todo o aroma a naranxa. E despois o dulzor é un posgusto a canela. Ten así un toque a canela ao final. Espero que vos guste. Pasada como cambiou o café. Bueno, non está acabado de tostar de todo, pero tamén quería que o virades. Cando o café comeza cando se torra o café emite un aroma moi similar ao que é as palomitas. Ao fin fan un efecto moi similar, a auga de dentro empeza a evaporarse, crea o gas e empeza a expandirse. Se por fixades, bueno, este non chegou a agrietarse moito, pero chega a agrietarse o café pola expansión que sofre dentro e dobla case prácticamente o seu tamaño cando torramos. E ten un aroma moi similar ás palomitas. Vouno pasando eu porque está bastante quente, dadevos conta que sale a 250 grados, exactamente, está case tostado, non está acabado de tostar, pero xa se ve moitísimo a diferencia de tamaño, color e tamén o aroma que, se se fixa, non cheira a café. O café cando se torra non cheira a café, cheira a un froito seco, exactamente, como as palomitas. Como se chama a bebida? Non lle puxemos nome. Si, por exemplo. Sabe a canela, pero non leva canela. Si. Si, notase moita diferencia, sobre todo en tamaño. E non está acabado de torrar así e todo. É similar ao que vos enseñei antes, só que está bastante menos torrado. Que pasaría se facemos ahora este café? Pois que non vais a ver a nada.
basicamente porque vai seguir emitindo gases durante moito tempo. Se vos fixades, cando compramos café, o que temos nas bolsas de café é unha válvula. Esa válvula é unha válvula unidireccional, é dicir, que deixa que salgan... Cuidado que está quente. É unha válvula que deixa salir os gases que se emiten despois durante todo... Sigue emitindo polo menos durante un mes ou máis dun mes esos gases que vai expulsando pouco a pouco. Este cheira así máis a herbáceo, se a cheira ten un aroma moi diferente a tostado. Cuidado que está quente. Non é descafeinado. Está quente. Non, sí, tamén é certo. Sí, a ver, ao final é un fruto, é unha semente que se deixa fermentar, bueno, dependendo do proceso, entonces se a colles e intentas rompela non se dá roto. É algo bastante rígido. De feito, sen tostar non ten sabor. E agora se está preparada a compañeira, vai vos explicar a súa segunda proposta. Bueno, a segunda proposta vai ser unha bola de nata. Non é un bizcocho relleno de nata. É un bizcocho feito a base de nata. Neste caso, como nos queda moi pouquiño tempo, o bizcocho xecho no forno xa mínimo lle levaría 50 minutos, simplemente vos lo vou explicar. Leva moi pouquiños ingredientes. Sería unha boa nata líquida que se dá montado ben, azúcar, fariña, levadura, ovos e o aroma que lle queira poñer cada un. Neste caso, é tan simple como montar unha pouca nata co azúcar. Unha vez que este ben montado, añadirlle os huevos, batilo ben, levadura e fariña tamizada, aroma a gusto e listo, bizcocho feito para ir ao forno. Eso sí, é un bizcocho que nos coñecemos como bizcocho pesado. Por que? Porque leva moita materia grasa. Neste caso vai aportar a nata. Noutros casos, como o bizcocho que coñecemos todos o da abuela, que leva yogur, leva aceite de girasol, a materia grasa aportaría yo eso. Neste caso é a nata. Xa digo, é moi importante que teña bastante grasa. Axuda a que o bizcocho quede máis compacto, con máis sabor, máis esponxoso, e de feito incluso podería chegar a facerse sen ningún tipo de levadura. Neste caso apenas se lle botaría un sobre de levadura, digamos que por botar. É un bizcocho que, eso sí, levalle tempo no forno. O mellor entre 50 minutos, unha hora, sí que lle faría falta a forno lento. 160, 170, nunca máis, porque senón quedaría queimado por fora e desfeito por dentro. Ao final é un bizcocho agradecido, é un bizcocho que aguanta moitos días, que podemos darlle o sabor que queiramos, e incluso por lapeiros, se animan a facerlle un fondant por fora, é un bizcocho que se pode facer por capas e preparalo para un cumpleaños infantil ou po que se queira, porque aguanta moito polo peso que ten. Mais. É pouco máis. A ver, Juan, que nos vai facer co plátano, que tennos unha sorpresa. Imos facer unha especie de batido. Un batido, teño o plátano aquí, que está previamente conxelado, que temos plátanos moi maduros. Conxelámolo e aproveitámolo para unha bebida rica e refrescante. A ver, isto realmente é unha lambonada. As cousas como son, isto que imos facer agora. Simplemente nunha batidora agregamos o leite, plátano, que está previamente conxelado, empregamos o mesmo sirope,
Un sirope destes aguanta moitísimo tempo elaborado. E para endulzar o café, ainda que eu sea contrario a eso, está moi bo, a verdade. É o café. Poñémolo a funcionar. A verdade é que está moi conxelado o plátano. Como podedes ver, ten unha textura así, moi densa, pero tamén o que ten é moitísimo sabor. Agregamos a nata. E por último, un gran toque que creo que é Nutella. Sí, Nutella. Crema de avellana, non se debería decir marcas, pero bueno, así todos entendemos moito mellor. Por iso dicía o que é unha lamonada. De todos os xeitos, agora isto leva nata, para a xente que non poida tomar lactosa, servímolos en nata sen ningún problema. E aí sería o combinado que ahora os meus compañeiros están elaborando. A verdade é que é unha idea moi sinxela, que se pode facer, vale para os rapaces, incluso sen o café, co plátano maduro, conxelando, leite, e xa queda unha textura moi agradable. O dulzor do plátano tan maduro xa dá un dulzor moi agradable. E agregando un pouco de sirope, pois se non chega, está... Co plátano maduro que conseguimos é moitísimo que sea moito máis doce. A nata pódese botar ou non, e despois a Nutella tamén, pero claro, se é unha lamonada, ten que levar ambos os dous. Agora en breve servirambos o combinado. Mentras acaban os compañeiros, imos intentar a ver se nos dá tempo a elaborar café aquí. O ano pasado, houve aquí alguén que está entre o público que me preguntara como se elaboraba café nesta cafetera. Esta é unha cafetera de sifón. É unha cafetera moi curiosa, a verdade. É cun funcionamento un tanto peculiar, tamén é complicado facer café nela.
Como podedes ver, son unha bola de cristal e outro recipiente arriba que van unidos por un tubo e no centro ten un filtro. Ten un filtro de papel, pode ser de tela ou de papel. Entón, hai que agregar auga aí. E o funcionamento é un tanto peculiar. O que vai pasar agora é que o que chega a ebullición a auga sube auga para arriba. Os gases empezan a expandir e sube auga para arriba. Ao subir auga para arriba vai a quedar unha pouca de auga que vai ser a que faga que non estoupe o cristal, porque ten unha llama directamente, e se temos suerte, que son bastante delicadas, tampouco vai estoupar ahora así en directo. E vai a subir a auga para arriba e agrégaselle o café. Aí é onde hai que controlar temperatura. Como dixemos antes, o café non pode pasar de certa temperatura para que non se queime, para que non salgan os sabores máis amargos do café. Entón, non sei se se aprecia, pero xa comeza a subir a auga. O que pasa? Expándese o gas, sube a auga. Estas cafeteras datan xa do século XIX e, como podedes ver, cando empeza a botar as burbulliñas esas, é que xa está toda a auga. Queda unha pouca aí, que é a que mantén tamén para que non baixe esta auga. E agregando o café, e controlando a temperatura. Xa están os compañeiros servindo o combinado. É un café moi intenso, ten moitísima intensidade de sabor polo método de elaboración. Importante tamén remexelo tan sequera un par de veces para que o café se mesture coa auga. E deixalo infusionar un par de minutos sen que se pase de temperatura. Que vai pasar despois? Despois o que hai que facer é apagarlle o lume, vai baixar o café filtrado e queda todo xa dentro da parte inferior, que xa funciona tamén de xarra. Espero que esteades disfrutando ese combinado. Xa dixen, é unha lambonada. Se alguén non pode tomar la tosa, que avise, que o servimos en nata. Eso que xa avisara antes. Pero estaba bo? Sí, por logo. Ben, ahora estaría, e agora ven un momento que eu considero máis bonito. Apagamos o lume e baixa o café filtrado. Tan pronto como o gas empeza outra vez a comprimirse. Aí está. E aquí estaría o café xa elaborado.
sigue sendo na mesma tendencia aos cafés que estábamos tomando hasta agora, que empregamos, e xa se serviría deste xeito. Que vos parece o combinado? Gústavos? Sí? Xa, pero sabes as consecuencias. Non deberías decir eso. A carta xa está. Están combatidos. Bueno, se tedes algunha pregunta sobre café ou algunha dúbida ou curiosidade, tamén intentaremos contestala. Cafetera de... Como se chama? Cafetera de sifón? Ou cafetera de vacío? Ten os dous nomes, ainda que ten algún máis. Pregúntalle de verdad como se chama a cafetera esa. O sistema. Cal é o nombre máis... menos común? No, o nome máis común é cafetera Kona, que é o que se fixo famosa. Foi polo que se fixo famosa esta cafetera, con K, que consta. E son unhas cafeteras... Hai unhas cafeteras pola zona de Portugal, non sei se as coñecedes, son moi similares tamén, que teñen... que as considero quizás máis artesanais, teñen polo medio en vez de goma, teñen corcho, e son moi bonitas tamén, a verdad. Bueno, estamos esperando a que salgan as galletas que están a puntiño. De feito, xa recenden bastante. Como imos? Cando estén as galletas, así. Vale. Bueno, con isto rematamos a nosa ponencia na segunda edición do Lalín con Gusto. Espero que vos gustara, que disfrutardes tanto como a nós aquí. E nada máis. Dar as gracias. Tamén ter en conta a xente que temos traballando atrás, que non sei se poden asomar, que creo que sí, que xa remataron. No, ti non. No, Paco no, Que oportuno. Non sei se, por favor, Bueno, edita. mentras veñen non veñen, queremos darlle as gracias ao Concello por volver contar con nós un ano máis, por permitirnos participar nunha experiencia tan distinta, e eu personalmente darlle gracias a Juan porque fala tanto. E eu non dou. Oiche, este aplauso é para ti, gracias a mí. Gracias. Eles foron os que tamén traballaron moito, a verdade, para facer todos os combinados. E outro chico que non sei onde está ahora mismo, que tamén anda por algún lado.
Está? Bueno, o que está ali no fondo. É rematada a sesión. O que te falta. Habrá que recoller. Agora, si queredes, por favor, acompañarnos, porque vai a vir a demostración de Pepe Solla, de restaurante Casa Solla.
¿Dónde está? Yo estoy, cuando quieras. Yo estoy. Sí, vale. Cuando quieras. No sé si hay una presentación, si subo, empiezo, arranco. Presentar, si quieres. Como quieras. Si no, subo, arranco, me da igual. Vale. Bueno, bons días. É sempre preferible esperar a aplaudir ao final por si merece ou non. Non dedes nada xa por sentado nin por feito porque non vai a ser. Vale, bueno, dixeno antes, e repito agora porque agora sí que hai moita xente, e nada, encantado de estar en Lalín, terra, concello que aprecio moito, en primeiro, pois pola gastronomía, pola cociña, por un produto que é icono para todos os que somos galegos, que é o porco, non? Podo vos asegurar que pasei con unha cacheira hasta Nueva York, metida na maleta de Strangis, pero bueno, esto ahora o podo contar porque fai máis de 5 anos, entonces o delito prescribiu, vale? Hasta ahora nunca o decía moito, pero ahora sí. E me parece que é un produto icono, e me parece que de pronto cando unha ciudad se pode relacionar con un icono da gastronomía é que ten un valor increíble, non? Inda que sei que aparte desto hai moitos valores, vale? Pero sempre digo que con un é suficiente. Aquí tendes un como mínimo, e tendes máis. Entón, encantado de estar aquí en Concello, amigo persoal tamén do vosso alcalde, e do anterior tamén. Por suerte hai que levarse ben con todos, non? Amigo de moitos colegas que teñen restaurantes aquí, especialmente amigo de Diego Moli, que aparte de colega, amigo, foi meu jefe de cociña durante uns cuantos anos, hasta que se decidiu vir para aquí, a súa casa matriz, o sea que eu perdí un jefe de cociña, vos ganachedes un cociñeiro, tampouco está mal, non? Pero estas cousas pasan, non? Vamos a facer cinco pratos, mira, está aquí, ves? Exacto, para chupar cámara, non? Moi ben. Vou a facer cinco pratos dos que estamos facendo, bueno, 5 pratos, algúns do noso restaurante, e sobre todo quero explicar e contar cousas. Eu digo que cada plato, máis alá de unha combinación de produtos con unhas técnicas ou con sabores e tal, ten que ter un porqué, un espírito, ten que ter alma, non? Cada prato, non? E vos vou ir contando as almas dos platos. Hai dous platos que adaptamos de platos nosos a facelos con porco, que é o que ides a ter en degustación, porque dixen, xa que viña o Lalín, voulle facer 2 pratos, por suposto que aquí de sobra sabedes cociñar e preparar, pero dixen, vou a dar a miña visión sobre 2 pratiños que ides a probar, que ides a degustar, e 3 serán solo en formato demostrativo, non? Vamos a principiar con un pratiño. Temos cámara, sí, se ve, verdad? Vese con toda claridad que... Sí, se ve. Bueno, mellor. Un prato que vamos a facer con espárrago blanco. Vale. Con espárrago blanco, claro, seguramente a referencia que todos temos de un espárrago blanco é a mesma que tiñamos todos desde sempre, que foi o que está cocido na lata, non? O espárrago branco cocido na lata, polo propio proceso que é esa cocción para facer conserva, hai que cociñalos como mínimo a 130 grados dentro desa lata, con auga, sal, entonces isto obtemos un produto tremendamente cociñado, blandiño, moi tierno non, moi blando, ¿no? En donde casi se desfai. E a nosa referencia sempre, cando comemos espárrago ou cando cociñábamos, era esa, porque esa era a referencia. Entón, este ano se nos deu por darlle unha volta e irnos a unha referencia totalmente opuesta, que son os crudos. Poucas veces tuvemos oportunidade, verdad, de probar espárrago blanco fresco e crudo, non?
No, é que incluso nunca, non? E ten a característica que cruje. Cruje, o sea, é super tierniño, é terso, por suposto, ten textura, hai que mordelo. Ten un agua interior increíble, non? É un punto amargo. É bastante amargo. De feito, na lata ainda lle queda ese amargo, pero pola cocción cambia un poquinho. Entonces, dixemos, vamos a darlle unha volta e vamos a traballar crudo. Todos os crudos. Dixemos. Entonces, o primeiro que facemos, temos unha licuadora que conseguín que en vez de ser a típica licuadora que vai con moitísimas voltas, porque a fricción quenta e o quentar cociñamos. Inda que non nos demos conta, unha licuadora clásica cociña un pouco o produto. Entón, hai unhas licuadoras ahora que fan presión, pero que non giran a moitas voltas, co cual presionan o produto, extraen o jugo, pero non o quentan. Entón, temos un jugo de crudo. Esta é a nosa base do plato. Vale? O sea, un licuado de espárrago crudo. Vale. Sin máis. Como estábamos traballando a base de crudos, en sí o espárrago era moi amargo, tiñamos que compensar. O cociñeiro ten que ir compensando os platos un pouco, vale? O sea, a magia o truco, o sea, da cociña está en dosificar os produtos, as cantidades, en combinalos entre eles para que se vayan suplementando. Ben, o que fixemos foi unha xema de ovo que curamos durante 6 horas en salsa de soya. O sea, sencillamente, o sea, sí, é unha salsa miña. No, o sea, me gustaría, é de la patentada. Hubiera estado ben, verdad? O que facemos é, eso, coller, descascaramos, quitamos a clara guardamos para facer outras elaboracións, e a xema, 6 horas en salsa de soya. Se cura un puntiño, e inda que non nos demos conta, o sea, a xema ten un punto moi dulce, vale? Visto así incluso parece un ovo frito, pero non, a verdad que vámoslo tapar. Ben, seguimos facendo o prato, e a seguinte cousa que facemos é coller un pouco de merluza e a curamos durante 15 minutos en sal. Vale, isto se chamábase lañar, non? Era lañar aquí en Galicia, era moi habitual. Bueno, pois alañamos en sal. Sigue estando cruda, pero ten unha textura increíble, maravillosa. Por esa curación que temos en sal, facemos unhas láminas que poñemos en riba. Vamos como superpoñendo todo este prato, porque é un prato en donde todos os integrantes se van facendo. E finalmente, temos as nosas lascas, o espárrago, o resto do espárrago, o poñemos crudo. Vamos facendo capas que van tapando vale? Vamos superpoñendo hasta que conseguimos tapar prácticamente todo o que temos debaixo. Vale? Temos aquí unha... Estaba intentando coller esta que se me escapaba un pouco. Aí. E vamos a poñer esa tamén, que era moi chula. Ben, e rematamos o prato con flor de saúco, que agora aparte está en temporada, temos moita cerca pois, do restaurante, temos un árbol, e pola mañán salimos a coller as nosas flores de saúco. E un puntiño de aceite de amendra, vale? De amendua terna, un punto de aceite. Vale, vese o prato? Casi no, verdad? Bueno, da igual, o prato se vai a quedar aquí e podedes acercar logo a velos, vale? En sí, vos conto cousas sobre este plato que a mí me parecen importantísimas, vale? Cada un por separado non son grandes ingredientes, a verdad. O sea, o espárrago sabe moi amargo, a xema de ovo ten tal, un trozo de merluza, pero de pronto, cando se xuntan, fan un equipo, vale? Este prato representa, por un lado, sencillez, producto e un equipo
un prato é como un equipo, como un restaurante. Todos cociñamos, todos traballamos, o sea, a xente da sala de traballo, os cociñeiros cociñan, a xente de limpieza limpia, e o conxunto moi bo, vale? Isto que representa, por eso digo, que cada prato dos que nos fagamos ten que representar un pouco valores, máis alá do que serían solo a parte gustativa. É un plato que cando comemos todo xunto está moi rico, por separado non ten moito interés, vale? Entón, por eso digo que é a importancia dos equipos, do global, de todo un conxunto. Vale. Vamos a facer un prato máis. Aquí nos vamos a traballar con un lomo de porco. Un lomo de porco que o que facemos é unha marinada con pimentón, con allo, con un poquinho de viño, con tomillo, con laurel, un poquinho de aceite e allo, o dixen, sí, non sei. E curamos durante 12 horas. O deixamos marinando durante 12 horas. Unha vez pois marinado, o metemos con todo nunha bolsa vacío e o cocemos 2 horas a 52 grados, vale? Co cual nos vai a quedar cociñado, marinado, pero moi tierno, moi tierniño, vale? Facemos un puré que facemos con apio nabo. Apio nabo é unha variedade, eso, que entre nabo e apio. Ten textura como de nabo, ten un recordo de apio por esa frescura, ¿no? E collemos cacahuetes tostados, tostamos cacahuetes, o xuntamos todo e facemos un puré. E o que temos é un puré que ten o punto fresco de ese apio nabo e ten o punto untuoso e gustoso e dulce que teñen os cacahuetes. Vale? E vamos a poñer un pouco do noso puré aí en medio. Vale. Este prato é un dos que ides a probar vos, supoño que estarán detrás xa preparando e dentro de pouco o recibiredes. Logo collemos, temos unha señora que se chama Adelina, que ten unha finca maravillosa cerca de Ogrove, ¿no? En cultivo en biodinámico. E ten un montón de follas que nos vai dando, estas son de berzas, unha folla pois de berza, moi pequeniña, acelgas, remolachas, neste caso, bueno, collemos un montón de follas. E facemos un zume con naranxa, limón e pomelo e vamos a aliñar con isto, vale? Unha vez as temos aliñadas, vamos a ir poñendo en riba, vamos a guardar alguna para poñer por fora, vale? E vamos a pechar como se fora un pequeno sándwich. Vamos a deixar unha par de follas máis en riba. E vamos a rematar este prato con unha noz de macadamia, vale? Unha noz que ten un gusto especial, un perfume especial, e se vai a rallar e rematar o prato. Vale. O temos aquí. Vese? Tampouco? Non se ve? O sí? Vale. Este é un prato que supoño que están rematando aquí xa detrás, pois na cociña e ides recibir agora. Vale. Cando nos poñemos este prato na mesa, non poñemos cubertos. Vale. Non poñemos cubertos, bueno, lle poñemos unha servilletiña ao lado, lle decimos, aquí tes o cuberto, é unha servilleta. En casa ahora estamos facendo que moitas cousas se collan coa man directamente, que non leves cubertos. Bueno, as cousas que necesiten, non forzamos tampouco, pero as que necesiten, non hai por que ter ese rigor de sempre os cubiertos. Cando temos cubiertos, ¿no? O primeiro que haríamos sería empezar a separar cousas, todos, por defecto. Nos o facemos tamén os cociñeiros, somos inda peores que vos, porque queremos como probar cousas separadas, pero o prato se concibe para comer xunto, ¿no? Entonces, a primeira vez que puxemos o prato nos dimos conta de que o primer cliente empezaba a separalo, a esbozalo, e dixemos, non vamos a poñerlle cubertos, vamos a facer que a colla coa man, porque cando colles coa man non vas a ter outra opción que coller e mesturar todo, mezclalo ben, se vai a escapar un pouco de puré e decimos, rebaña ben todo o plato, vale? E mezcla todo e leva todo un bocado a man. Porque é importante que este prato sea de un solo bocado, bueno, ou dous como moito, pero con dous vos ides a pringar máis.
Vos digo para cando recibades vos. O sea, que sin medo colledes coa man e directo. Tendes unha servilleta, verdad? Vale. Bueno, pois cando recibades, acordades vos desto. Vamos deixando aquí ao lado, vale? E a importancia tamén, a importancia isto que parece un xesto absurdo, tonto, pero é moi, o sea, é necesario. Creo que a veces os restaurantes gastronómicos tuvemos o problema de que nos fomos apartando no, que o aspecto, ou a imaxe parecía que nos apartábamos da xente. Entón, a xente, cando de pronto chegaba aos nosos restaurantes, impoñía e se cortaba un pouco, non? E decía, joe, que cousa máis horrible que cando alguén veña a casa non se encontre a gusto, non se encontre, ven a casa, ten que estar super a gusto, non? Entonces decidimos que todos os primeiros snacks, as 7 primeiras cousas que te comes no restaurante se collen coa man, directamente. Por qué? O sea, podíamos poñer, vale, queríamos forzar esa situación de que fora, teño que empezar a relajar, ¿no? Teño que empezar a relajar, me podo relajar, non hai que guardar estas formas, este rigor, sino todo o contrario. O sea, o que queremos é que a xente se encontre ben. Aparte, me parece que a veces hai xente moito máis elegante collendo cousas coa man que xente con algúns cubertos, que non sabe, ¿no? Entonces, creo que por aí que tampouco hai que ter ningún medo. Pero nos parece importantísimo sempre, sabes, que estas cousas pasen e que se fagan vivir así. Solo deixademe asegurarme, ou a que estéis... Vale, estamos rematando o prato, sí. Vale, non sei se a quen teño que avisar para que se encarguen de que podemos dar o prato, sí. Podemos empezar a pasar o prato xa para que empecedes a probar cousas. Vamos a facer un prato máis. Vamos a ir mentas contando un plato máis. Bueno, comentaros tamén, mira, todos os platos, todas as baixelas, o plato físico, vale? Todos estes pratos que temos, hoxe en día en casa, 80% de toda a vajilla está feita por pequenos artesanos galegos, vale? Onte estaba en Madrid dando unha charla sobre sostenibilidade no peixe, ¿no? Pero decía, a sostenibilidade, se falamos de sostenibilidade, temos que levala a todo o que fagamos, non só peixe, non só tal, sino a todo o que fagamos. E me parece que unha forma de ser moi sostenible é ser consecuente coa túa economía local. Aparte que todo ten moito máis sentido. Entonces, desde fai 2 anos, empecé a traballar con pequenos artesanos, de forma que empezamos a eliminar todas as baixelas superimportantes que tiñamos no restaurante de Vileroy Ambós ou de Cartier ou tal, e dixemos, pa que? Se non teñen nada que ver comigo, toda esa xente. Esta xente se ten moito que ver comigo, porque esta xente, mira, isto é Pablo de Santiago, vale? Esta é Laura de Carballo. Esta é Ana. Bueno, este prato ten moita historia, que vos vou a contar despois, vale? Recordádeme que cando chegue o plato, se non me acordo eu, que vos conte a historia do plato, non? Pero me parece super importante. Seguro que hai platos moito máis bonitos, pero estes son nosos. O cual me parece que lle dá moita máis identidade. Eu sempre digo, somos un restaurante galego, nun sitio galego, e defendemos... No, pero... Non quero... No. O sea, non é ter máis mérito que nadie, é pensar sobre as cousas e digo, joe, a veces temos que darnos conta de que temos cousas increíbles. Cando a xente chega ao restaurante e ve un plato e di, que bonito, entón eu digo, sí, este o fai Pablo, ou Ana, ou Laura, ou Lucía, de aquí, hostia, ten o doble de valor. Entón, por eso digo que lle dá moitísimo sentido o meu restaurante. Bueno, vamos a facer un plato máis. Estades recibindo xa o plato, como vos dixen, coa man, vale? Sin medo. Collede, rebañade ben, un bocado ou 2, os que necesitedes. Pringado os dedos, que merece a pena, vale? 1 ou 2, non hai tal. Bueno, vou vos a contar o seguinte plato, vos vou a ir, porque non se fala coa boca chea, pero o que estades comendo sodes vos, eu non, así que os sigo falando e contando. Vamos a facer un plato cereixas, remolacha
é kéfir. Vale? O kéfir é un fermentado que ademais que facemos nós, non? Que facemos nós, bueno, porque intentamos facer, se non todo, pois casi todo que nós poidamos. O kéfir é un bichiño que vive solo, vamos alimentando, empezou en un bote así pequeniño e agora xa estamos nun bote así grande e xa incluso todos os que traballamos ali de vez en cando podemos levarnos pouco a casa porque non damos consumido. O tío está engordando bastante máis que nós, non? Ben, facemos un kéfir, facemos un polvo de remolacha. Este postre xurde de que nos puxemos ao propósito de facer postres sin nada de azúcar añadido. Vale? Sin nada de azúcar. Por que engadirlle azúcar cando hai moitos elementos que teñen un azúcar natural fantástico e había que intentar aproveitar eses azúcares naturais que teñen as cousas, non? Entonces, o kéfir, unha vez feito o kéfir, o filtramos, non? E o mezclamos con un pouco de vainilla natural. Vale, e poñemos a base. Vos dixe, non, que empecé facendo un polvo de remolacha. Vos lo dixe ou non? Sí. Si non, se algo, pois me olvido, preguntade. Preguntade porque, bueno, se algo me olvido ou se algo queredes saber extra, me parades en calquer momento, me cortades, me decides, Pepe, explícame isto, contame isto que non me quedou claro ou que quero saber máis. Vale? Porque eu sempre conto que para eso viñen eu, non? Teño un vídeo fantástico e puden haber mandado o vídeo en vez de vir eu. Pero se ven eu é porque podo, en calquer momento, bueno, pois, se queredes algunha dúda, calquer cosa que querades saber, preguntádeme. O que estou facendo é despepitar unhas cereixas. Lle quitamos a pepita central. Ups, que se me escapaba esta. Vale. Bueno, temos suficientes. Vale, vamos a ir... Vamos intercalando sobre o noso kéfir que está perfumado con vainilla. Vale. Intercalamos. E, finalmente, facemos unhas láminas de remolacha. E remolacha cruda, cortada, e que facemos un jugo de remolacha tamén na que a metemos nunha máquina vacío e hai unha cosa que se chama ósmosis e por ósmosis colle un poquinho como de textura e rematamos o prato, vale? Poñendo estas laminiñas finas de remolacha que ademais son moi chulas porque se van retorcendo elas e nos dan como unhas formas, uns volúmenes moi bonitos para o noso postre. Vale. Moi ben. Estaría o postre rematado, vale? Que logo, bueno, estou quieto, o colles, o poño aquí, así tal cual, quedo así. Bueno, en calquer caso queda aquí ao lado. Entonces, empezamos a pensar cousas, non? Que é un postre? A veces non sei se é mellor pensar ou non pensar, porque de pronto, hostias, entramos en causas. Que é un postre? Unha sobremesa. O sea, que fai que un postre sea postre? É dicir, isto é postre porque non ten azúcar. E se non ten azúcar é postre ou non é postre? Sí. Ou non. Claro, se eu o poño como unha entrada, por que non podo poñer como unha entrada? Non? Porque na que é dulce, pero non ten azúcar añadido, e deixa de ser un postre. O sea, un postre, realmente, cando empezamos a pensar isto, chegamos á conclusión que fai de un postre? A posición. En onde o poñas? Se o pos ao final, sería un postre, pero se o poño en medio de a terceira entrada, deixa de ser un postre. Entón, dixemos, e por que poñer sempre ese concepto dulce ao final? Cando chegamos superagotados, despois de haber comido moito, de pronto, nos menús largos, temos
3 ou 4 postres, non? Entón, chegabas xa despois casi agotado e te metíamos varios postres. Por eso empezamos a facer sin nada azúcar. E unha vez os tiñamos sin azúcar, dixemos, e por que non ir intercalando o postre en medio do menú? Que sin que te des conta o vayas comendo. E te sirve para refrescar o menú. Entonces, ahora, dos nosos postres, 3 deles se comen antes do seu tempo. E ao final, si deixamos un, os vamos intercalando, sobre todo porque aparte non teñen azúcar, ¿no? Entonces nos permitía subirlos hacia arriba. Entonces, este é realmente un postre que nos poñemos aí arriba, vale? E que deixa de ser postre por o seu concepto. Non sei se a veces é mellor pensar ou non, ¿no? Pero tamén temos que reflexionar sobre estas cousas, ¿no? A cociña ten que avanzar e ten que facelo tamén un pouco pois por todo isto. Pensade, bueno, que estamos falando de un menú no que te comes 24 ou 25 bocados, ¿no? Entonces, dentro de todo ese bocado tamén temos que xogar un pouquiño e esta ocorreusenos xogar incluso coa posición, ¿no? Ben, tiñamos... Vamos a facer un plato máis, lle vou a decir aí detrás que poden ir preparando... Sí. Mira, cando vos querades, podedes preparar o último... Perdón un segundo. Podedes xa preparar ese último cando vos querades, Vale. Ben, vamos a facer un prato máis. Este prato le chamamos condenados a entenderse. Un nome curioso, verdad? Tiñamos un bogavante e un entrecó de vaca. Bueno, xa veo caras raras. Tamén nos poñemos as caras raras. E dixemos, por que non facer un prato, non? Por que non? Entón empezamos a darlle voltas. Un bogavante e un entrecó de vaca bella, que temos aquí. Ben, collemos un bogavante, o cociñamos a baixa temperatura para que quede, bueno, moi, non crudo, pero sí con unha textura así entre ese límite de crudo ou cociñado. Facemos un aceite con allo e perexel, o poñemos na nosa tixola, e sobre este vamos a marcar o bogavante. Vamos a subirlle un puntiño a isto. Vale. Moi ben. Poñemos moi pouco, importantísimo, O sea, cando salteedes produtos, cando vamos a falar de saltear ou cando fagamos un guiso, o máis importante de todo é poñer moi pouquiño aceite, moi pouco. Temos o vicio de meternos moitísimo aceite, sobre todo nos guisos, e logo decimos, os guisos son pesados. Eu sempre digo, non, os guisos non son pesados, os fan pesados os cociñeiros. Toda esa grasa añadida é a que fai un guiso moi pesado, e non é necesario. Con un mínimo, cheganos para, eu sempre digo, cal é o aceite suficiente, o que poñamos en riba, escurrimos e o que queda pegado é suficiente para saltear as verduras. E así nunca vos vai a quedar un guiso pesado. Vamos a marcar o noso bogavante, vale? Un pouco por cada cara. Vos estades perdendo algo que na cociña é tremendo, que é ese cheiro que está deixando ese prixel, ese allo, vale? Entre que se vai mezclando con o noso bogavante. Vale, o temos aí. Ben, por outro lado, dixemos, vamos a hacer un tartar. E canto é o mínimo que podemos poñer para facer un tartar? Dixemos, pois o mínimo sería entrecó de vaca, sal e algo que ligue. Normalmente un tartar faise con, ao final sempre se engade unha xema de ovo, porque esa xema de ovo é o ligue, é o que unifica un pouco todo, liga. Pero dixemos, e se en vez de utilizar a xema de ovo utilizamos grasa de vaca? Vos tendes aquí vacas tamén, falei eso do porco, pero das vacas temos tela aquí en Lalín, ou non, vale? Bueno, isto é un perfume increíble. Bueno deixar aí tamén para que ao final podades vir e cheirade isto. Isto o que facemos é, con todas as grasas de todos os entrecots, os curamos sobre 60 días e aproveitamos logo a grasa externa e a fundimos con un poquinho de aceite, a filtramos e a recuperamos.
E sempre a temos para aromatizar un montón de cousas. Isto é excepcional, non? E dixemos, o noso tartar o vamos a aliñar solo con grasa. Nada máis. Vale? Que é o que perfuma. Bueno. En serio, logo acercadevos aquí, a cheirar eso. Ben, collemos o noso bogavante. Isto é un jugo que facemos con todas as cabezas de todo o bogavante. E agora vamos a quentala un puntiño, aproveitando que teño a tixola xa quente, aquí. Eso é. Vale, temos aí. Moi ben. Collemos o noso bogavante, vamos a cortar unhas láminas. Vale, temos 3 láminas de bogavante. Vamos a coller un prato, este. Vale, os poñemos aquí. E vamos a aproveitar este jugo que vos decía, e vamos a pintar un pouco enriba do noso bogavante. Vale, o seguinte, vamos a coller o noso tartar. O misturamos, vale, e o poñemos vale. E finalmente aproveitamos as ovas do bogavante. Isto é un caviar auténtico, A curamos en sal, como un proceso eso de caviar, non con tanta curación, porque tampouco queremos guardalo durante moito tempo, pero as curamos en sal, e isto é increíble, morde, explota esa auga que ten o propio bogavante, e nos reforza ese sabor da bogavante. Vale, e rematamos o plato así. É dicir, aí temos bogavante, carne, bogavante. Neste caso sí que por fin conseguimos facer un plato solo con 2 produtos, pero exclusivamente. O sea, non había nada máis. E nos parece increíble. Cando comes isto, te das conta porque chamamos condenados a entenderse. Porque de pronto aparecen os 2 sabores e as texturas son tremendamente parecidas. A carne picada co bogavante que ten unha tersura pero que se desfai tamén un pouco na boca, de pronto aparece, eran o máis parexo que podíamos imaginar. A ver, foi toda unha sorpresa cando metimos un bocado, e descubrimos como se unían, sobre todo, polos gustos e polas texturas tamén. Esta, a grasa que vos dixen, o va a deixar aí ao lado, vale? Hasta os cuchillos, son un artesán da Fonsagrada, preciosos, espectaculares, un tío, sabes, que fai, para que vamos a usar cuchillería de outra e tal, é genial. Bueno, vamos a limpar isto e facer un último platiño que o que ides a recibir, xa o deixo aí, que o que ides a recibir vos. Vale, este vimos emplatar aquí. O vimos emplatar aquí e vos dixen que, bueno, é un guiso. Un guiso de cacheira. A cacheira, se a cousa, o rei dos reyes, é increíble. E quixemos facer un guiso potente, pero os guisos sempre teñen este punto potente, verdad? Porque, inda que non engadamos grasas, ten grasa de por sí, ten moita gelatina, ten moito colágeno, entonces fai guisos moi potentes. E a nosa idea era facer un guiso que non fora tan potente. Entonces empezamos a traballar. Pero tiña que ser sabroso, moi sabroso. Entonces fixemos un guiso moi rico, reducido e tal, non sei que, con un fondo de verduras. Engadimoslle un pouco de pata, inda que retiramos despois a pata, pero engadimos un pouco de pata para que faga un pouco máis gelatinoso, máis untuoso o guiso. E
guisamos, troceamos despois a cacheira e a poñemos aquí. Vale. Unha vez o tiñamos, dixemos como refrescar un guiso e utilizamos ervas aromáticas, ceboliño, albahaca, cilantro, e facemos unha salsa con eso, é dicir, rehogamos un pouco de cebola, vale? Unha vez está por rehogada, metemos un poquinho tamén de caldo do que estábamos guisando, e unha vez está feito, guisado, o retiramos, engadímoslle as ervas, o trituramos e temos, vale, unha salsiña de ervas aromáticas que imos poñendo por riba. Vale. Este é un prato tamén que representa, eu digo, estamos traballando casi o feísmo. Enténdase por qué, é dicir, non nos importa para nada a estéticas dos platos. Ha pasado xa a un segundo plano. O sea, quero dicir, esta cociña que é tremendamente bonita, pero ao final, moitas veces perde sentido porque as formas, os colores e tal, se antepoñen á comida. Entón, eu digo, traballamos o feísmo. O sea, ningún plato, como vedes, xa utilizamos nin brotes, nin cousas innecesarias. Poñemos o que fai falta, punto. Si gusta, ben, si non gusta, dá. O importante é que está moi rico, moi sabroso, e creo que están por enriba de todo. Entonces, a veces, eu, os chavales, eso lle digo, estamos facendo como a línea do feísmo, que é tan feo que me empezan a parecer preciosos, e que me gustan, porque xa estamos prescindindo. Isto un pouco tamén a filosofía ahora, pois no restaurante, de prescindir de todo o que non é necesario. Eliminamos os manteles, eliminamos as decoracións nas mesas. Ti cando chegas ao restaurante te encontras unha mesa de madeira e un vaso de auga, por certo, un vaso de barro feito por unha artesana de Vigo, non? E nada máis. Quitamos todo o que non era necesario. A servilleta chegará cando faga falta, o cubierto chegará cando faga falta, pero non hai nada. Estamos tratando de traballar o máis esencial posible, e esta a línea tamén. O prato, volvo a decir, a cousa máis importante que hai no meu restaurante, mira, fíjate, se pon solemne incluso a campana, porque vou a decir algo importante. Cantas vai a dar? 3, vale, xa está. Vale. Se son as 3? No. Ben, a cousa máis importante que hai no restaurante é o equipo, a xente que traballa comigo. Non eu, eu son a parte visible, o que dá cara, o que está sempre diante, pero a parte importante de verdad é o meu equipo, porque senón sería imposible facer todo o que facemos. Hoxe en día somos 32 personas traballando no meu restaurante para 9 mesas, non? Temos un equipo moi grande e increíble. E a parte de traballar, sempre fago un lunes de cada mes, os levo a todos a facer actividades. Actividades de, un día fomos a ver como se pesca a lamprea, logo fomos a comer lamprea, outro día fomos a unha batea e unha bodega, outro día fomos a... Bueno, vamos facendo cousas. E fai 20 días fomos a facer pratos. O sea, estes pratos están feitos por nós, polo meu equipo, vale? É unha técnica que se chama raku, que se fai unha vez ao ano, que fan pequenos artesanos. Entonces, cada un fixe un prato. Todos son distintos, Todos son distintos, algúns casan máis ou menos de forma, pero me da igual, o sea, non quero... Tamén todos esos son todos distintos, non? Pero están feitos por nós. Isto é brutal. Isto é brutal, porque é como, sabes, estamos entendendo por que estamos aquí. Todos no restaurante, non? Estamos aquí por estas cousas, que realmente son mágicas, non? E que nos levan a todo isto. Estades dando... Espera, a ver se podes probar este último plato. Está o plato? Sí. Podemos empezar a pasalo, verdad? Vale, cando vos queirades, vale. Vale, xa vou empezar a pasalo. Estaba falando sobre os platos, sobre as actividades, sobre o restaurante. Foiseme o hilo por ir a intentar probar, digo, para que probades. E que quería decir algo importante, se me foi, palabra que si o era. Pero bueno, sempre falo deles, eso, pois do meu equipo, que o que fan realmente grande o que está pasando en Casa Solla, non? Foiseme, da igual.
Calquer caso. Sí. Ah, perdón, o último ingrediente que puxen, eso é, xusto. Vale, isto é puerro cortado, puerro crudo, vale? Sí. É puerro crudo sin máis, cortado. Vale, é un puerro moi, o sea, super tierniño que ten unha señora Adelina, a que ten as fincas tamén, vale? Traballamos todo con todo o que poidamos, claro, ainda non conseguimos o 100% con pequenos productores tamén, non? Se facemos os pratos con pequenos artesanos, con pequenos productores pois de aquí, eu sempre digo, cando falo os produtos dou un nome detrás, porque son de alguén, sabes, son de alguén, a merluza de Roberto, temos unhas fresas increíbles de Santi, temos uns cogollos maravillosos que está facendo Santi, Mindo, Enano nos está, chegarán as flores dentro de pouquiño, unhas flores de cabaza, ¿no? Para facer un prato tamén. E todos teñen sempre todo ese sentido. Vale. Vos van a dar o último plato? Bueno, sí, que me va a pasar o tempo, tiña hasta cuarto, porque logo ven alguén máis que vai a falar. Aproveitamos entre que están rematando o plato. Algúnha pregunta que alguén quera facer sobre o noso restaurante? Ou sobre os pratos? Ou sobre min? Ou sobre algo... Ninguén... Quedou todo... Eu tiña un profesor que sempre decía: cando nadie pregunta nada, non sei se se entendeu todo ou non se entendeu nada. Non? Se entendeu todo. Vale, isto que estades vendo é parte de un menú, como os decía, de 24 pasos, de 24 bocados. Claro, a veces cada plato por sí non é moi representativo, pero o global creo que sí é un representativo do que fai todo o que facemos no restaurante día a día. Isto é só unha pequeniña mostra que queríamos traer e adaptar esos dos pratos, como vos dixen, un de cacheira e outro o de lomo. Que tal, por certo? Está ben. Pringachedes vos? No, pois non valía. O rollo... Bueno, entón é que rebañachedes. Rebañachedes a... Vale? Bueno, era unha visión distinta porque é un concepto entre ensalada e no, era como unha ensalada de lomo de porco feita de un xeito distinto, en donde entre ensalada e bocata, unha das cousas que máis me gustan na vida, hai dúas cousas que me chiflan. Unha é os donuts, os industriales, sí, unha guarrada, xa o sei, pero así, sabes, así que ningún teña complexo en decir, a mí me gusta non sei que, a mí me gustan os donuts. E outra, os bocatas, me parecen brutales. Entón, por eso este nace dese concepto de facer un bocata. Vale, este sí que comedeo rápido porque temos eso, moitas grasas, moitas gelatinas que se van a ir compactando, ¿no? A idea era facer un guiso que este moi sabroso, pero que a vez sea moi lixeiro, un guiso de cacheira, ¿no? E que non sexa pesado, que non sexa contundente. E as ervas aromáticas sirven para estas cousas, para refrescar, as verduras sempre nos funcionan, e sobre todo o puerro está en crudo directamente, porque queremos que unha que morda, que teña un poquinho de mordida, de textura, pero que refresque un poquinho o plato. Non sei se queda sabroso ou non. Bueno, está recibindo e des a recibir hasta lá. Pola miña parte, era o que os viña a contar. Espero que huberades pasado un ratiño entretenido, que huberades, si ademais aprendiches algo de cociña, xa é increíble, non? E se non, que huberades pasado ben. Vale. Os platos quedan aquí durante uns minutos entre que recollo, logo teño que leválos, porque non temos moitos, os artesanos estos nos fan 8 ou 10, entón temos que xogar e facer cábalas cando vamos, emplatando. Logo teño que leválos, pero eu creo que merece a pena acercadovos hasta aquí, que veades un pouco, cheirade a grasa de vaca, isto é mortal, e listo, pasa de hoy.
Ola a todos, agora por favor acompañádenos porque vamos a ter a sesión Vermú na barra coa actuación do grupo Nós. A barra, por certo, a recaudación da barra vai a ser íntegra para a Asociación Aranes.